Gracias por vir. O motivo da convocatoria de hoxe, despois dun verano, creo que de moitísima actividade como que tuvemos, no que ainda nos queda aí a última puntilla, non, para dar neste brao, era presentarvos un pouco as previsións de programación festiva e cultural que temos para este último trimestre de 2024. Sabedes que desde o Concello da Rúa estamos a darlle, sempre lla dimos, pero creo que neste último ano lle estamos a dar unha importancia fulcral a que todo o que tenga a ver coa programación cultural. Parecenos que é un dos elementos necesarios e fundamentais dun concello das características do noso, que a cultura é un investimento a futuro para a Rúa. En ese sentido, bueno, pues intentamos sempre dar unha programación o máis ampla posible, que comprenda todos os públicos posibles na medida das nosas posibilidades, que teña actividades para todas as idades e tamén tendo en conta, evidentemente, a programación estable durante todo o ano, non? Dar unha programación continua que fuxa un pouco das datas específicas, non? Que vamos a celebrar e que vos comentará ahora Vicente, que evidentemente hai que celebrarlas, pero que sí ten unha programación estable que permita eso, pues que a programación cultural na Rúa, que a actividade cultural na Rúa non pare ao longo de todo o ano. Eu só quería dar esta pincelada xeral e deixo que Vicente vos explique un pouco as cousas que temos eso de cara a este trimestre que nos queda para rematar o 2024.